Moi buenas. Vou intentar facer rir ao público. Prometo que non lle paguei a nadie para que se rira, vale? Vamos co primeiro chiste, non vos levantedes. Meu abuelo sempre me dicía cando había carneiro de comer: "A ti gusta o carneiro?" E dicía eu, sí. E dicía el: "Pois parche como a ovella." Hubo aí 3 risas e non lle paguei a nadie, Seguinte chiste. Sabedes cal é o can máis barato? O candado. A ver, o noso público está estreando esta tarde unha cousa que se chama aquí a Riscam, non a Kisscam, a Riscam. Entón, o que ri, perde. Perde, pois perdeu Sí, todos. non te desanimes, non te desanimes. E ainda por riba, pese a iso, hai unha señora, un par de señoras que sí que riron. Sí, claro. Tan mal non foi. Tan mal non foi un 2%, xa está ben. Un 2% non é mala cousa. Para empezar. Para empezar, además está fría a cousa. Bueno, Sí, está... hai que Non quedar. poden rir, o que ría perde. Sí, o que ría perde. En toda a tarde. Mételle outro. Sí, a ver que tal. Vamos a seguir con cans. Sabedes cal é o can máis alto? O campanario. Eu perdería na Riscam. Eu tamén, xa perdín. A ver, o público... A mesma señora sempre. Sí, ela perdeu. Ten un problema de eu. incontinencia. Mételle outro. Mételle outro, voulle Tens meter que outro. aguantar, ahora tens que aguantar, non te rías, Mira. Faga un esforzo. No, concéntrate, non pasa mira. nada, non te rías. Non te rías nada, Concéntrate. Mira, eu teño un amigo que lle chamamos o bebé. E gustalle moito beber. Pero chamámoslle o bebé porque tíbelo ás 3 da mañá sempre vai a gatas. Aquí fixo un esforzo, Sí, fixo un A nosa esforzo, amiga fixo un esforzo. Xa se lle verruja e todo. Bueno, benvido, despois seguimos intentando todo isto coa Riscam. Un aplauso, Sí, claro por que sí. tentalo, sí, Ole, por lo ole. menos por tentalo. Moitas Viva os grazas, Juan. chistes. Onde va Raquel Acán? Raquel, pois non sei, o mellor marchou entre o fume. Parecía a mí. Pero Eu sigue non esta- marchei, eu é que entro co tractoriño. Mira, imos igual, vamos para... O tractoriño da sorte. Ah, que ven ahora todo en Sí, caixa. téndesme que liberar un pouco O este tractoriño da espazo sorte. porque... Levo o patete e marcho. Chao. Veña, pero non vayas moi lonxe que logo tes que vir outra vez a botar aquí uns contiños e a ver se rí a xente, se non rí a xente. Estaba rindo a xente, estaba intentando non rir. Estou contenta, por qué? Porque isto non é un dicir, isto é estatística pura. Estamos en racha, non hai semana que non deamos o bote. Aplauso para nós, claro que sí.